Moureán é unha desas aldeas abandonadas da provincia de Ourense, das que moi poucos se lembran, pero tamén é o nome dun colectivo que, en colaboración co Concello de Bárbadas, organiza unha xornada na que se reivindica o valor da tradición, a foliada de Moureán. Vaise celebrar o sábado 23 no Parque dos Carrís na Valenzá. Está vencellada tamén o Día das Letras Galegas para pôr en valor a nosa cultura, a nosa tradición, a nosa danza e a nosa gastronomía, por suposto tamén. É un compendio de actividades que están vencelladas, como decía, a tradición galega. Comezará ás 12 da mañá cun desfile de bandas, o que lle seguirá a sesión vermú e un xantar popular. Xa pola tarde haberá un obradoiro de baile con Xisco Feijó, aberto a todo o público. A partir de aí, moita máis música para rematar, como non podía ser doutro xeito, cunha foliada.